As peñas de Boiro amosan a súa cara máis solidaria coa posta en marcha dunha campaña de apoio ao comercio e hostalería local, así como axudar a levar estes momentos á veciñanza. A campaña foi presentada esta mañá pola directiva da asociación. Estiveron arroupados polo BNG, representado pola concelleira Raquel Suárez. Ante a imposibilidade de desenvolver o Día das Peñas no marco das festas de Boiro, a Asociación Cultural Peñas Boiro decidiu empregar as súas forzas en desenvolver unha campaña de apoio ao comercio e hostelería local, así como a veciños e veciñas. Baixo o nome de Fai Contorna, decidiron aportar dos fondos da asociación un vale de compra de 500 euros, a sortear entre as persoas que mercan no comercio local. Ao coñecerse a idea das peñas, foron moitos os negocios que decidiron colaborar e ampliar así a campaña, con vales doados polo comercio local, coa participación de máis dun cento de comercios e negocios de hostalería. Así sortearánse 5.000 euros en vales de compra. A primeira idea que era facer poñernos 500 euros para un premio, para un vale de compra, non premio, un vale de compra, para gastar no Concello de Boiro, e sortealo entre tiques de compras feitas tamén nos comercios de Boiro. A idea explicamos ya a unha xente cercana de comercios e hostelería e gustou tanto que nos dixeron por que non a ampliábamos e permitíamos que houbera xente que tamén aportara vales se quería facelo. Bueno, a día de hoxe a cuestión, pois a verdade é que tuvo moito éxito porque temos en este momento 113 establecimentos, 113, que penso que é histórico en Boiro, 113 establecimientos que aportaron vales de compra e vamos a repartir vales de compra por un montante superior a 5.000 euros. Non en diñeiro, sempre dicimos en vales de compra, son para consumir nos locales que os dan, non? O éxito, pois, nos sorprendeu moitísimo, a verdad, co agarimo da xente, cando lle presentamos a campaña, foi moi grande. Vese que a xente necesitaba facer cousas, porque está pasando moi mal, e entón a xente necesita apoios, necesita facer algo para reactivar isto. A participación nesta campaña é sinxela. Hai que depositar os tiques de compra superiores a 10 euros realizados entre o 2 e o 20 de xuño en calqueira comercio ou local de hostalería de Boiro, nas urnas habilitadas nos locais participantes, indicando neles o nome e número de teléfono. O 21 de xuño realizarase o sorteo. Comprensión e o apoio do comercio e da hostalería foi impresionante. Agradecelo o traballo dos directivos de Peñas Boiro, que cuns medios moi modestos puxemos en marcha esta campaña. E dicirlle a algún establecemento ao que non houbéramos ido, que siquera está a tempo de participar. Nos é que temos os medios limitados, chegamos onde chegamos. Entón, nos o que queremos é aportar algo positivo, non buscamos ningún tema negativo, ninguna connotación negativa. Eso, o que se quere sumar, está a tempo. E, bueno, tamén aproveitar un pouco este encontro para pedir a todos os veciños e veciñas, pedir aos grupos municipales, pedir ao goberno municipal que se apoie ao comercio e hostelería, que é cando necesitan, é agora. Un pobo sin comercio e sin hostelería non é un pobo, é un desierto. Entón, teñámolo claro e, sobre todo, fagamos uso do eslogan Fai Contorna, recicla o teu diñeiro. Se gastamos no noso comercio, se gastamos na nosa hostelería, ao final estamos gastando con nós, porque dun xeito ou doutro ese diñeiro volve a nós. O vale de compra de 500 euros debe ser consumido o 6 de xullo, Día das Peñas, nos comercios participantes entre as 10 da mañá e a 1 do mediodía. Os demais premios caducarán o 11 de xullo.